Meaño non está disposto a quedar sen o seu pediatra. Baixo esta premisa, o alcalde da localidade convoca para este vindeiro sábado a representantes políticos e tamén de colectivos a unha concentración na defensa da sanidade. Nos o que pretendemos é, sen ningún tipo de ideoloxía, facer ler un manifiesto e que participen a todos os colectivos do Concello de Meaño. Na plaza do Concello, unha plaza amplia, e facer unha persona, un representante por cada colectivo, a unha distancia de seguridade de máis de 3 metros, e facer ler un manifiesto en favor da sanidade pública. O Sergas comprometerase a repoñer o pediatra que Meaño comparte con Meis despois do verán, pero a mediados de novembro os nenos da localidade teñen que seguir desplazándose a Portonovo. Normalmente, despois do verán, repoñían esa praza. Este ano, co tema do COVID, alegan o tema do COVID que non foron capaces. Eles convocan a plaza, pero non hai ningún facultativo que pida esa plaza. Porque o problema é ese, segundo o Sergas, ninguén pediu esa praza. A nós, na reunión que tuvemos os grupos do voceiros, nos grupos políticos, confirmáronos que a plaza de pediatra non desaparecía. O que sí non son capaces de incorporar, por falta de especialistas, non son capaces de incorporar a un facultativo para esa plaza. A praza quedou vacante logo de que o facultativo que a ocupaba pedise o traslado para Pontevedra. O goberno local entende que o Concello ten o mesmo dereito a ter un profesional especializado que os nenos do resto de municipios da contorna. Logo da concentración do vindeiro sábado, o alcalde avanza que estudan novas accións para conseguir que os rapaces meañeses sexan atendidos no seu concello.